Ola, soy Xavi de primeiro B. Hola! Vou-vos contar como elaboramos o proxecto Ríos, Música e Auga. Primeiro pensamos que podemos facer. Claro. Tras unha pausada e serena reflexión, tivemos unha magnífica idea. Imos cantar! Escollemos por grupos cancións que falaran de auga. Buena elección esta, Votamos. No, votamos con V. A canción escollida foi Sabor Elizade. Falamos cos de electrónica para que gravaran o vídeo. E non nos puxeron ningún problema. Por favor! Fixemos un vídeo e cantamos. ¡Esa non! Bailamos. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle. Aquí foi todo. Aprendimos a valorar a auga como fonte de vida. Coidémola nos nosos ríos e fontes. Ríos a los montes,